convenio que explicará mellor o presidente da Confederación. É un convenio que para nós era realmente importante, que pretende dar un pulo, pretende valorizar unha zona especialmente sensible para este concello, como é a zona das Pinguelas, que ten un altísimo valor etnográfico e tamén natural, e eu creo que o feito de poder realizar esta actuación que vamos a asinar hoxe vai permitir pois esa valorización, no? Que sexa un espazo que teña un futuro que neste momento non ten, porque os espazos que carecen de servizos están condenados á desaparición. Así que vai ser, estou segura, importantísimo para o Concello da Rúa a distintos niveis. Eu, pola miña parte, máis... Inda que efectivamente a primeira visita oficial, bueno, pois de vez en cando paso por aquí, entre outras cousas porque é ruta obligada e entre outras cousas porque o lugar en sí mesmo o merece e ten un grande potencial, non só paisaxístico, sino tamén, como é o caso deste convenio, un potencial etnográfico, por lo tanto patrimonial de primeira magnitude, que neste caso pois empata ca arraigame do lugar, unha das señas de identidade non só da rúa, sino tamén de todo Valdeorras, non? E, en definitiva, pouco máis podo engadir do que decía a alcaldesa, senón afondar algo máis en que esta actuación, que non ten un gran calao económico sin despreciar, porque é unha cantidade importante, 265.000 euros, os cales o 5% vai a poñer o Concello e o 95% a Confederación. Pois con esta actuación o que buscamos é potenciar, alicerzar pois ese conxunto etnográfico tan maravilloso, que hai poucos en Galicia. Ahora estáse me acordando tamén o de Vila Chaves na Cova de Brollón, pero pouco máis hai ese de conxuntos. Se acaba a colación porque tamén unha disposición, un concepto moi parecido, un grupo de alegas en algo tan importante para a rúa como é a viticultura, non? Xa desde moi antigo, e con ese empaque paisaxístico, arquitectónico e patrimonial que ten o lugar, non? Que merece moito a pena, e que sei que aquí na rúa é para vos un sitio emblemático e moi querido, non? Entón, o que vamos a facer é unha actuación basicamente para que teña saneamento a zona e teña todos os servicios para darlle viabilidade, darlle futuro e que poda cumplir con todos os requisitos e alicerzar unha actividade tan importante como é todo relacionado ca viticultura, co viñedo, co viño, en definitiva, con esa serie de identidade de aquí da zona. E vai